Recordábamos hai uns minutos o naufraxio de Urquiola na Coruña e agora imos falar de outro sinistro ocorrido hai 90 anos fronte á illa de Sálvora, neste caso na ría de Arousa. Foi o maior accidente marítimo civil na costa galega. Máis de 200 persoas, deles 60 nenos, perderon a vida. Case 9 anos despois do naufraxio do Titanic no Atlántico Norte, na ría de Arousa o buque correo Santa Isabel invisteu a uns 100 metros da illa de Sálvora. Eran as primeiras horas e temporal do ano 1921. Gracias á industria de Hollywood todos coñecemos algunha imaxe do que sucedeu no Titanic. Na actualidade coñecemos como centos de persoas perden a súa vida cando veñen unha patera cara a Europa. Aquí, fai 90 anos, nos baixos de Sálvora, na boca da ría de Arousa, tuvo lugar unha das maiores tragedias civis da costa galega. 213 persoas perderon a súa vida cando ían rumbo de ter unha segunda oportunidade en América. Xosé María Fernández Pazos é o autor do libro Sálvora, memoria dun naufraxo, unha das poucas persoas que estudiou este accidente e identificou quen era a tripulación, a pasaxe, quen sobreviveu e quen morreu. Chama a atención de que dos falecidos había entre eles 60 nenos. Eran os tempos da fame, e quen era a pasaxe? A maior parte da xente que sueu ese barco iba a buscarse a vida a América, eran xornaleiros, prácticamente todos, unha porcentaxe moi alta eran de Castela a León, subiron en Santander, en Bilbao, subiron en Asturias e o resto subiron na Coruña. Os galegos que embarcaron no porto da Coruña procedían casi todos da provincia de Lugo. O buque Santa Isabel fora construído 5 anos antes do accidente. Era un barco a vapor e vela. Para aquella época un barco moi moderno, con unas líneas extraordinarias, era moi navegable, estaba moi bien preparado para el transporte de personas y en muchos casos se usaban cuando no había el transporte de personas para llevar mercancías. As vítimas non foron máis grazas ao auxilio heroico de 3 rapazas que daquela vivían na illa de Sálvora, Pepa Parada, Cipriana Ouxo e María Fernández. Rescataron a 56 persoas. A filla de María cóntanos como lle relataba a súa nai os feitos. Cando chegaron ali, encontráronse con moita xente así no mar, meniños e todo, xente maior e todo, gritando auxilios, e entón cercáronse e colgábase a xente na dorna. E volvían a traer os tíos que podían, pero salvaron a bastante xente. Leva con orgullo o medallón que lle deron a súa nai e lembra a gran homenaxe que lle ofreceron daquela en Vilagarcía de Arousa e Vigo.